show. Esta ley, esta ley de educación, es por eso que barramos don al once, el once no. No queremos esta ley de educación, es por eso que barramos don al once, el once no. Queremos ensino en galego, galego, galego. Queremos ensino en galego, para que no su idioma no se sea el transeiro. Queremos ensino en galego, galego, galego. Queremos ensino en galego, para que o noso idioma non se xa transeiro. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Queremos que mande o consello escolar, consello, consello. Queremos que mande o consello e que non nos poñan director a dedo. Queremos que mande o consello escolar, consello, consello. Queremos que mande o consello e que non nos poñan director a dedo. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Queremos aprobar a etapa, etapa, etapa. Queremos aprobar a etapa sin que unha reválida nos dé a lata. Queremos aprobar a etapa, etapa, etapa. Queremos aprobar a etapa sin que unha reválida nos dé a lata. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Queremos mandar un recado, recado, recado. Queremos mandar un recado que alumnado no solo é o seu mercado. Queremos mandar un recado, recado, recado. Queremos mandar un recado que alumnado no solo é o seu mercado. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Queremos e a xente desexa, desexa, desexa. Queremos e a xente desexa que os nosos temarios non os dita a igrexa. Queremos que a xente desexa, desexa, desexa. Queremos que a xente desexa que os nosos temarios non os dita a igrexa. Non queremos esta ley de educación, é por iso que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, non queremos non al once, el once non. Queremos que na súa xestión, xestión, xestión. Queremos que na súa xestión non corte o bacallao súa dirección. Queremos que na súa xestión, xestión, xestión. Queremos que na súa xestión non corte o bacallao súa dirección. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Non queremos esta ley de educación, é por iso é que berramos non al once, el once non. Al once tamén ten a pega, a pega, a pega.
al once tamén ten a pega españoliza, dora e antiga lega. Al once tamén ten a pega, a pega, a pega. Al once tamén ten a pega españoliza, dora e antiga lega. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Queremos a lei de mellora, mellora, mellora. Queremos a lei de mellora, laica e que se xa non segregadora. Queremos a lei de mellora, mellora, mellora. Queremos a lei de mellora, laica e que se xa non segregadora. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Nun estado a confesional, sional, sional. Nun estado a confesional que non nos dea conferencia episcopal. Nun estado a confesional, sional, sional. Nun estado a confesional que non mande a conferencia episcopal. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non queremos esta lei de educación, e por iso é que berramos non al once, al once non. Non al once, non al once, non al once.